Chusma, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hoxe queremos traer aquí ao programa Entre Piñas e Flores, como batizou Roberto Mata no último programa. Traemos hoxe ao verdadeiro capo do trail galego, xa non influencer, directamente o capo. Este coruñés, coñecido xa por todos, é organizador do Quiroga Trail Challenge, do Cumios do Courel, e colabora tamén con moitísimas carreiras, tanto galegas como de todo o norte de España, e en outras tamén máis, que logo nos dirá se temos tempo. E tamén corredor de ultradistancia, que ten participado tamén en carreiras, pois eso, destas distancias, desta modalidade, das máis coñecidas a nivel mundial. Recentemente ven de participar no Tour dos Llans, unha carreira realmente espectacular de máis de 300 kilómetros. Nada, é dicir, queríamos un revulsivo, verdad, Anxo, para tirar para arriba desto, e decidimos traer a Blas. Ainda que eu era máis partidario de Carliños de Jandre, que me demostrou, me dixo que non hai festa total se non acaba, puntos suspensivos. Pero bueno, témonos que conformar con este organizador, como ben distí, corredor, unha das lendas do trail galego que leva tantísimos anos, e se con isto non subimos a audiencia e arrasamos, Xosé María, xa que a competencia ven por detrás apretando fuerte, cortamos emisión e listo, Blas. Así que está o futuro de Entre Piñas e Flores nas túas mans, macho. Así que danos jugo, tío, danos jugo. Que xugo queredes? A ver. Home, pois, primeiro, antes de nada, que nos contes do Tour, non? Tes un minuto para lucirte, para transmitirnos, para contarnos que pasa nesta carreira que a fai tan especial, non? Bueno, para min o Tour o defino como unha aventura. Para min é unha travesía de montaña que estás, no meu caso, 5 días, 5 noites, e te poñen habituallamentos, entonces todo é máis fácil que facer unha travesía normal. O que pasa que te dan tempo, tens que apurar un pouco e dormir pouco. Pero para min foi unha aventura realmente. E foi un soño cumplido, porque eu escoitara falar desta carreira fai 9 anos e me quedou aí un run. E fai 2 anos xa empecé a darlle voltas a posibilidade de facela. E o ano pasado xa foi cando realmente considerei que a miña cabeza estaba para facela. Por certo, tedes un en Rianxo que tamén a fixo que é o mellor tempo de todos os galegos, que é un tal Gonzalo, pouco conocido, pero ahora mesmo posiblemente o mellor corredor de Galicia en moi longas distancias. Falo en 100 millas, en carreras de 300 e pico kilómetros, para min é posiblemente o mellor corredor da mesmo. E máis, nos ultra trails está tamén funcionando moi ben. O teu inicio está moi vinculado tamén ao del, creo que empezaste de xuntos, non? Podes nos falar un pouco de como foron os teus inicios, como chegou un tío como a ti, pois, ao monte, ás carreiras de montaña, a toda esta mafia que se move alrededor? Eu a montaña cheguei a través do senderismo porque eu corría en asfalto, como casi todos nós. Cando o GMTA, mira, o trofeo de GMTA, ganastes un trofeo. Home. Xosé María. Cando empezou o GMTA, como casi todos, antes estaba Penedos do Lobo e Cañós do Sil, pero o GMTA foi a explosión, non digamos. E foi onde empecé a facer carreiras pequenas, pero me encontraba mellor en carreiras longas, non? E a raíz dunha proba piloto desafío Cantabria, foi cando decidín que o meu era facer carreiras longas, porque eu era onde realmente disfrutaba e as manexaba mellor, e tiña mellores resultados que en carreiras cortas. E ao mesmo tempo a montaña, claro. Xosé María, deses inicios hasta ahora, que a mí me din que non se move ni unha palla no trail galego sin que Blas dea o seu permiso. Blas é torca. Nada. Eu cando teño algunha dúbida sei a quen teño que marcar, sei o teléfono de quen teño que marcar. E máis, mira, podoche dicir que hoxe, cando estábamos preparando esta entrevista, houve que me dixo, mira, ti dille, arranca a entrevista diciéndolle, Blas, que? E logo xa podedes marchar e darlle a pausa cando queirades, que o programa está feito. Efectivamente, cantas horas entrenas ti a semana? A semana? Eu, pola semana, normalmente só salgo unha vez a correr, o que é 9 días a semana, e fago 1 hora e media, 2, de monte, digo. E despois o que fago son 2 horas de gimnasio diarias. Fago 1 hora de spinning e 1 hora de pesas, propiocepción, traballo de gomas, bueno, todo eso. E depois os fines de semana
Pódese decir que todos os fins de semana salgo ao monte. Salvo algún Mira, que me quede de festa. outra cousa que se pregunta moitísima xente, en que traballa Blas? O podes decir, claro, porque día vemos Las- Monte, Asturias, Zamora, León, é dicir, non para. É dicir, Saleucha ben a broncana a ti, vaya a preguntar eu, tiña na puta da lengua. que traballa Blas? Joder. No, Blas é enfermeiro e técnico de prevención nunha empresa, bueno, na tesorería da Seguridade Social, e o que pasa que levo moitos anos, teño moitos días de vacacións, pero que eu casi todas as actividades non as fago polo diario, as fago nos fins de semana. O que pasa que os venres me como un bocadillo a 1 da tarde, me collo autocaravana ás 2:30, que hora que salgo, e me fago 500 kilómetros. E me vou a Asturias, a Cantabria, a Zamora. No? Entón, é un pouco que o que che gusta e o que eu teño unha gran ventaxa. Non teño ahora mesmo parella e non teño fillos. Solo teño aquí a Torca, e Torca vai máis ou menos onde eu quera. E se é a montaña, ela encantada. Mirade como mira pola ventana, está mirando pola ventana, porque é o seu novo vicio. Entonces, bueno, é así. Eu donde son feliz, bueno, feliz, esa é a utopía de sempre. Eu donde o paso ben e disfruto é na montaña. Me da igual correndo que camiñando. O sea, eu podo, por exemplo, eu para entrenar o Tor, se pode decir que non corrín casi nada. Me fun 15 días a Pirineos e 7 a Picos. E se pode decir que esos días, si corrín 2 horas e facíamos 40 kilómetros diarios, era moito. Porque eu tiña claro que no Tor non iba a correr moito. Entón, esas camiñatas, meterte de niveles de 2 horas seguidos, todo eso era o que necesitaba. E eu aí é onde me defendo ben. Eu paso moi mal en Galicia, porque salvo no Caurel, que podes encontrar un kilómetro vertical continuo, no resto dos sitios son 200 positivos, 200 para baixo. E todo eso a mí me destroza. E os cambios de ritmo, eu son moi diésel, entón eu funciono ben en tiradas longas e todo eso. Outra das túas facetas, Blas, perdona que che corte, pero está aí o home do senserro que os tempos na televisión están moi marcados, xa o sabes, non? Entonces, outra das facetas túas é a faceta de organizador, non? Galicia seguramente necesitaba unha prova de referencia, Quiroga, Trail Challenge, non me vou a dicir nin Castelo nin Lor, estábanse convertindo ou xa eran esas probas de referencia que necesitaba Galicia. Non, este ano destes de un cambio ao formato. Na túa faceta de organizador, contéstanos agora que supuxo, que ventaja, saleu como tiñades pensado, a que foi debido tamén este cambio que lle destes a Quiroga, fálanos un pouquiño deso que todos estamos desexando saber, non? É que se falou moito. Eu antes facía máis carreiras, deixei 2 que foron Monasterio de Cabeiro e Fragas do Eume, porque a verdad que me ocupaban moitísimo tempo, porque preparar unha carreira leva moito tempo e moitos quebradeiros de cabeza. Entón eu dicín que me quedaba con Quiroga solo. E dentro de Quiroga eu lle di unha volta e decía, bueno, por que estar 3 meses do ano dedicados solo a isto, non? Porque casi un mes e medio antes tens que estar pendente da carreira, ir a revisar, ir a desbrozar, marcar o lore é un verdadeiro terror. Si para os corredores o lore é un terror, para nós marcando é moitísimo máis terror, porque non hai camiños, entón tens que ter todo moi marcadiño. E, bueno, eu creo que foi un triunfo. O sea, eu son organizador, sería presumir, non, pero non é presumir. Unha, non saleu moi ben polo do coronavirus, non saleu redondo. Pero eu creo que a dinámica e eu que escoitei da xente, que a xente estaba moi contenta. Foi unha novedade, en Galicia non había nadie que hubiera feito unha cousa así. E se eu creo que en Quiroga temos unha ventaxa de que sempre fomos como un pouco innovadores, non? Fomos metendo cousas, quizá aí tamén axudaba moito Turgalia, que apostaba e se mollaba o cu económicamente, porque, contrariamente ao que a xente pensa, Quiroga non é unha carreira rentable. Vale, xa está, campana. Unha cousiña, Blas, temos falado de, quizáis, parte do éxito está na moda que está chegando destas carreiras por etapas, que están medrando por toda España, por todo o mundo, e pode ser que sean parte do futuro. Contanos, que vai pasar, xa non no pasado, senón que o que vai pasar co Quiroga Trail Challenge, que este en boca de moitos, se seguirá, se non seguirá, que non colle, que non o colle, se Turgalia, se o comprou Concello... Galitime.
Dice que comprou Galitai. Vamos a falar, a poñer as cartas boca arriba, tío. É que eres tan políticamente correcto, tío. A xente hai que falar, claro. Comprou ou non? Non sei. Eso son cousas dos donos da carreira. Eu non son o dono da carreira. Eu a dirixo técnicamente. Podo ser o alma da carreira, pero detrás ten que haber un apoio económico e moitos recursos. Eu ahora mesmo, pois non sei se Galitai me podrá soportar a presión de todos esos recursos, o sea, así de claro. Nin eu teño claro, porque ahora con isto do coronavirus eu quería ter unha reunión con Gonzalo e non foi posible, entón eu hasta que non me sente nunha mesa e a xente me diga que o que vai poñer a miña disposición, e iso, pois, non sei. E eu a quen quero mollar é ao Concello, porque eu creo que o Concello de Quiroga se porta moi mal con esta carreira. Si queres que me mollo, non teño ningún problema. Hasta ahora nunca nos dá nada, e nunca nos deu nada. O sea, ao revés, eu conozco moitas carreiras que son rentables, non perden diñeiro gracias a que teñen algún tipo de subvención. Nos, este ano, conseguimos 2 coches de protección civil parados en 2 sitios. Eso foi o único que conseguimos hasta ahora e que nos cedan o auditorio. Estamos falando de unha carreira que este ano meteu entre os 2 días 900 dorsales. Pero é a cantidad de acompañantes que veñen e a xente que vende fora. Porque unha carreira que ahora mesmo se está vendendo fora de Galicia e iso creo que é importante para Quiroga e para toda a comarca do Courel. Entón, bueno, aí é onde, se eles queren apostar e poñer recursos, non hai ningún problema. Eu o traballo vou a poñer e non é un traballo remunerado. Eu non quero ganar diñeiro con esta carreira. Para min é unha, digamos, unha ilusión e unha carreira que me gusta, disfruto dela, e sufro con ela, pero eu ao final disfruto máis que sufro con ela. E hai moita xente detrás, ademais. Cumios de Courel tamén é unha carreira que non un formato moi novedoso en Galicia, como é o quilómetro vertical, porque non hai onde facer basicamente, pero sí que vemos a mí dá a sensación de que está collendo peso ese fin de semana, non? Da subida a Pía Páxaro e direito tamén. Penaboa. Penaboa, sí, bueno. A ver, o último ano... Perdón. Sí, non. O último ano foron 2,5 kilómetros verticales porque metimos un coto nocturno e a verdad que a xente quedou moi contenta, ou eso creo eu. A ver, é unha carreira que o recorrido que ten, eu creo que con 100 personas eu estou contento, porque sei que non dá para moito máis, non? O sea, porque a xente lle costa pagar 35 ou 40 euros por correr 4 kilómetros e 2 kilómetros, porque eles o entenden como kilómetros, non entenden que ti tes toda unha parafernalia detrás que costa o mesmo. E aquí sí que podo decir que o Concello de Folgoso sí que se molla, como se mollan os teleros de Folgoso, por exemplo, o Bar o Mirador vos pon os pinchos de maneira gratuita, o Concello paga as camisetas, e por eso é rentable, no, a carreira queda casi a par, porque se consiguen 2.000 euros de inscricións e se gastan 2.000 euros, nada máis, porque só as ambulancias se levan 1.000 e pico euros. É que, entón, a min é unha carreira, sobre todo, que montei como un homenaxe para min a unha persona que Orlando, porque creo que co que fixo por manter camiños e crealos no Courel, para min creo que se merecía isto. Entón, bueno, e porque eu amo o Courel. Unha cousa, pero entón, que pasa? Ti non estás forrado con isto das carreiras, joder? Sí, forradísimo. Eu o único que me costan é diñeiro as carreiras. Non, en Quiroga autocaravana, sí. Neste meu pensamento, No, hai moitos que o dicen por aí, hai moitos que o dicen. No, pero eso non te pensaba directamente, joder, como é que... Se forra, joder, como que... Pero mira, os que o dicen non os vexo montar carreiras a ningún. Eu conozo 2 que o ano pasado o pseudo organizaron unha que acabaron máis queimados que a moto dun hippie. Sí, por eso. No, eu que as carreiras que ganaba diñeiro eran as que deixei, que eran as do Eume, porque eran carreiras que metían 700 persoas, unha delas estaba patrocinada pola Diputación e o Concello da Capela, e eu aí estaba contratado como director técnico, o sea, se firmaba un contrato por un valor de diñeiro. E nada máis, pero era... E a deixo porque, bueno, eu non quero vivir desto. E non estaba de acordo con certas cousas. Entón, eu sempre me mollo. Escoite,
por ir avanzando, non? Porque senón podíamos estar falando. O que pasa é que, como dicía Xosé María antes de empezar, a xente ven os 5 minutos e depois corta, non? Entón, queremoslo facer máis rápido. De que nos queres falar que nós non che preguntáramos? É dicir, sabes, que queres transmitir a todos estes que nos van a ver, non? Que ao mellor non che preguntamos nin nós, nin nadie nunca, e queres aproveitar agora pois, para comentalo, porque sí, porque che sale de dentro e porque é máis chulo que ninguén. Bueno, eu podría falar da Federación, pero non vou falar, porque sabedes que estou totalmente en contra do funcionamento da Federación, polo menos no tema de carreiras de montaña, e sabedes o porqué. Unha porque o maltrato que se fixo ás mulleres na Federación foi brutal, e outra porque nunca dan definido que o que queren en carreiras de montaña. Entón, o día que o definan, pois conseguiremos algo e daremos un paso. E despois eu asento que lle diría é que o trail hai moito tempo para correrlo, que non teña presa, que empecen desde abaixo, pasando ben, disfrutando e entrenando. E despois que a xente que vai atrás a veces que teña un pouco de respeto pola organización, cando se dicen que non pode seguir tamén. E vos lo digo eu que son o rei dos escobas de Galicia, o sea, entre comillas, pero a ver, hai a xente que ten que entender que moitas veces cando botas de carreira é porque hai que botala. Porque non dá máis e non podes ter a toda unha organización pendente de que unha persona non pasa os controles, nada polo estilo. Entón, bueno, eu pediría a xente que teña, igual que nós temos comprensión e intentamos facer tempos de corte para que todo o mundo poda correr, que eles, cando non pasen esos tempos de corte, que non protesten e non lle monten follos aos voluntarios que van ali pola cara. E depois, bueno, sobre todo, decir que as carreiras teñen alguén moi importante para min, e son os voluntarios. Para min son sagrados, o sea, sagrados. E sin eles... Sí, no. Sigue, acaba, se queres. No, xa está, que sin eles non sería posible facer unha sola carreira en Galicia. Así de claro. E que o precio das carreiras en Galicia é moi barato. E se non, cando vallades por aí e vades por exemplo, ao Tratel Picos de Europa, o Gran Trail ahora se chama, pois mirade o que se paga por unha carreira de 70 km e o que se paga en Quiroga ou o que se paga en Ribeira Sacra, e o que vos dan ali e o que os dan en Galicia. Eso é unha reflexión que os corredores galegos que salen fora debían de facer cando protestan polos precios. Cal foi a peor carreira que... Joder, si te mollas. Cal foi a peor carreira que, aproveitando a coyuntura, a peor carreira que correstes? Que hai, eu sei non. La UTP. La UTP, e mira que me doe no corazón decilo, porque o director técnico esa carreira é un gran amigo meu, que é Joel Tamargo, pero que a ele o engañou a propia organización. O deixou tirado e vendido por completo. E eu terminei a carreira, salimos 100 e pico e chegamos a 7 a meta. E o mellor posto que fixen nunha carreira, que era sexta, a verdade que iba ben porque estaba preparando o Tor. Pero foi un desastre mayúsculo. Eu poucas carreiras vin tan desastrosas. O sea, fallou, e que fallou casi todo. O sea, porque hai cosas que poden fallar nunha carreira, todo o mundo pode ter fallos. Pero aquí fallou casi todo, e encima se lle uniu, tuveron a mala sorte de ter un día de calor de 40 grados, claro. Entón xa arrematou por completo. De feito, este ano tiveron que suspendela antes, ni siquiera casi de empezar. É dicir, ao mes de empezar tiveron que suspendela porque eran comentarios brutais os que había de todos os que participaron o ano anterior. Sí. Eu que non fixen moito, me refero, non fixen críticas públicas, podo decir que foi moi desastroso, para mí. E eu ademais a fixen inteira, rematei, o sea, entón podo falar que era o que que non sabíamos nos kilómetros que íbamos a facer 67 kilómetros que acabamos facendo casi 90. Con eso está dito todo. Blas, unha marca de zapas. Eu ahora mismo Hoka e Sportiva. Esportiva para picos e Hoka para carreras moi longas e donde haya pista e todo eso. Que nadie meta Hoka en picos. Dime, Kilian ou Luis Alberto? Luis Alberto. Ancho. Hombre, a mí gustame máis saber como foi a súa primeira vez, tío. Que isto preguntamos yo a todo o mundo. A primeira vez? A primeira carreira? No, joder, contanos as túas, que nos interesa saber todo. Pero a primeira vez foi cando tiña 12 anos ou 13, joder. Que foi, por asfalto?
A ver, a primeira carreira realmente non foi unha carreira, foi unha andaina a Llariz de 50 kilómetros e a fixemos casi toda correndo. E me acordo que habíamos feito menos... O objetivo era, éramos casi todos asfalteiros, pero eu xa facía montaña. E entonces me acordo que o objetivo era facela en menos de 7 horas. E a final a fixemos en 6 horas 30 ou algo así. E eu recordo que eu iba con xente que viña do maratón de asfalto e a primeira parte me levaban morto e eu lles iba dicindo, joder, que vamos moi rápido, non sei que. Pero ao final o que tiraba era eu deles. E aí tamén foi onde pensei que o meu era carreiras longas e ritmos diéseles e todo eso. Pero esa sería a primeira carreira de montaña, ainda que era unha andaina. E a seguinte xa foi un GMTA. Bueno, antes era todo así, eu recordo tamén, bueno, un 2005, 2006, Allariz, Montederramo, un tal Willy que ardía por Orense, que organizaba historias, era todo así, non? Largas e duras ou pequenas e xoguetonas? Largas e duras, non? No meu caso, largas e duras. Inda que eu sea pequeno xoguetón. Escoitame, é verdade o que din que as túas parellas non che soportan porque síntense super celosas de torca? Eso dino por aí, eu non o sei, tío. Pero serán as parellas que teño dende agora, non? Porque anteriormente non torca non existía. Non o sei, tío. Non, a verdade é que as miñas parellas teñen moito mérito, sobre todo Raquel, porque aguantarme co meu ritmo de vida e os meus calendarios e as miñas asendas non é nada fácil. De feito, por eso non lijo nada. Lijo pero unha noite nada máis. Unhas borracheiras de carallo. Tes vos socios para eso, tes vos socios. Escoítame como corredor de... Oiches, eu tamén apoio que traías a Carliños da Jandra aquí, porque te vai dar muchísimo xogo. Dixo xo eu. Brutal. Te canta 4 cancións, como hai Dios. Mira, eu a Carliños, tío, conocino... Sí, dame un minuto. Conocino, a colación un pouco do de antes, conocino na travesía do Salnés. Unha andaina de 50 kilómetros que Lema e eu fixemos correndo preparando unha ultra no 2010 ou unha cousa así. Un tío rarísimo, outro tío rarísimo como a min, fíjate, ao final o monte é o que che dá. Como bo corredor de montaña, cantas pájaras che deron ou cantas veces estivistes obrigado a beber nunha posa, tío? Beber nunha posa nunca, en regatos moitas. En unha poza nunca bebería. Peligro de morte para mí. Pero pájaros... No, eu creo que en carreira nunca tuve unha pájara como tal. Tuve en algunha ruta de montaña, recordo unha vez en Aquilianos nevando, que fun con fiebre e o pasei fatal, porque non era capaz de dar máis de 10 pasos seguidos na volta. E recordo esa ruta, sufrín moitísimo. E depois pájaras como tal, teño momentos malos, non? Pero pájaras, estuve mal na última parte de Humilac, porque levaba moito sono e gestionei mal o sono. E aí aprendí moito ese día, que nas carreras longas ás veces hai que dormir ainda que sean 5 minutos. E iso me veu... Veñame a hostia de preguntas, non? Porque dixo Muliac, correr no País Vasco a hostia, pero que non temos tempo, tío, para preguntarche todo, pero eso ten que... Pero bueno. Eu para min, a chegada de Humilac foi sagrada. Mira, esto podemos... Recordar para sempre. Eso nunca se me olvidará. Porque isto díxomo Anxo directamente, decir, non alguén, non. O que me dixo, cando íamos a falar con Blas, era que podíamos facer toda unha serie, uns capítulos como Netflix, e ir poñendo temporada 1, temporada 2, temporada 3. A verdade é que é unha pena, pero sí que é certo que, bueno, que temos que aprender tamén nos a xestionar o tempo das entrevistas, porque senón, bueno, xa nos coñecemos, somos ao final todos amigos e tiraríamos horas e horas falando, non? Entón, non sei se Anxo quere añadir algo máis. Sí, claro, eu añadir solamente que ahora ten os deberes. Este programa nasceu como o primeiro trote, pero cada invitado teñe que dar o título do próximo programa, non? Entonces, queda o balón no teu tellado, tío, tens que poñer o título ao próximo programa de ao primeiro trote. Ahora ou... Non vale dos tontos moi tontos, No. Para mí sería agua e barro. Agua e barro. Típico en Galicia, non hai carreira onde non haya agua e barro.
Bueno, pois apuntámolo e queda para a próxima. Nada, agradecerche que esteas aquí. Eu creo que vai a subir a cuota a pantalla esta de audiencia, ou como se chama, o share. Sí, pero eso porque vou a compartir eu vou a mover, claro. Aí. Aquí estamos os tres influencers do Trail Galego. Non falta algún máis, pero bueno, nós somos os que movemos os fíos. Bueno, eu, depois de tanto piropo, eu vos vou botar un piropo a vos, porque penso que o que está facendo GZ Trail é super importante, porque difunde mogollón de carreiras, que é o que fai a xente, todo o mundo se vai enterando de como se move o trail, e ademais tamén o fai sin fines lucrativos, digamos, e con moitísimo traballo detrás, porque non é fácil facer toda esa laboura. Entonces, bueno, eu creo que un aplauso para vos tamén. Para él, que él é o alma mater. Bueno, aquí solo me vengo a lucir. Sí que é certo que pouco a pouco fomos facendo un equipo, contando con Anxo, contando con Víctor Maneiro, contando con outra xente, que pouquiño a pouquiño ti mesmo colaboras sempre que podes con nós, facilitándonos toda a información posible. É dicir, un pouquiño esta páxina pasou a ser de todos, porque realmente así, todos queredes colaborar e aportades, co cal o aplauso tamén é para vos. Nada, pois o dito, Anxo, te deixo despedir como sempre. Blas, encantado de terte con nós, un saludo e hasta o próximo capítulo de Entrevistas a Blas número 67, ¿no? Vamos a colocar esa serie en Netflix, tío, en HBO. Nada, Blas, tío, 1 millón, apúntome esa... Que tamén lle facemos esa pregunta, non? A quen che gustaría que invitáramos? Apúntome a Carliños de Jandra, porque ten que estar aquí outros dos vellos rockeros, tío, que non morren do trail galego. Sí, bueno, a min outro que me gustaría sería que Pousa viñera por aquí, que é o gran vello roqueiro do trail. Ou senón, outro que todavía máis, que sería Javier Pereiro, que é un 70 anos a ten e se fixo un petit trote de León e para min ten un mérito especial ese home. Creo que serían dous personaxes especiales tamén. Eu chegado ao punto, tío, creo que temos que fichar a Blas, José María, porque imos a ganar caché, e sobre todo porque conoce moi ben e pode facer entrevistas moi jugosas, tío. Facer entrevistas, facer unha tertulia. Cambiamos o formato ou que? Traemos a Pousa, por exemplo, que acaba de cumplir os 62, traemos vamos facendo diferentes variedades, pero bueno, sí. todo é aportar. Apuntadas, tío, un placer, moitísimas gracias por estar aquí e nada, xa nos veremos no monte cunha estrella na man, tío. Vale, moitísimas gracias. Eso sempre. Chao. Coídate, saludos a Torca. Chao. Torca!